Este es el puto vídeo del año. Es viral. A Coruña vive unha fin de semana do máis musical e que hoxe actúa no Coliseum Antonio Orozco. No os reís tanto, que parecéis de Vigo. É broma, joder. Parecéis de Lugo. O artista trae á cidade herculina o seu espectáculo La gira de mi vida. A menos dunha hora para que empece o concerto, as entradas ao recinto están cheas de xente con moitas ganas de que empece o espectáculo. Serás mi héroe. Este concerto é moi especial, xa que Orozco celebra os seus 25 anos de carreira, nos que vendeu máis de 1.500.000 discos. A Coruña é unha das 25 cidades que acollen esta xira na que o artista combina os seus grandes éxitos coas cancións do seu último disco El tiempo no es oro. Por iso esta noite aquí hai xente de todas partes de Galicia. Dende o barco de Valdeorras. Vimos desde Lugo. Ferrol. Veño de Lugo. E como se adoita dicir, todo bo remata. E os fans de Antonio Orozco despídense do artista agardando que volva a Galicia na súa seguinte xira.